Os equipos do Barbanza destacaron no Campeonato Galego Cadete Sub-21 de Taekwondo. A cita disputouse en Moaña coa participación do Natural Sport, Maniotas, Costado, Suesport e Malamía. Xa non é a primeira vez, nin a segunda, e de seguro que non será a última, na que os clubes de taekwondo do Barbanza acaden grandes resultados en campeonatos de alto nivel. Nesta ocasión foi nos campeonatos galegos Cadete Sub-21 que se disputaron en Moaña. Por un lado, o Natural Sport fíxose co primeiro posto en equipo e na segunda posición en Sub-21, logrando 5 metais de ouro, 4 de prata e 4 de bronce. Doutra banda, o Maniotas trouxo para a comarca 9 medallas, 2 ouros, 4 pratas e 3 bronces, sendo terceiros na xeral masculina e na Sub-21. O Costado Suesport, pola súa parte, fíxose con 3 medallas, 1 prata e 2 bronces. Por último, o equipo cadete do Club Deportivo Malamía de Boiro tamén conseguiu 2 metais, con Matías Muñiz asegurándose un posto para o Campeonato de España. Un novo campeonato, unha nova mostra da categoría e nivel dos equipos do Barbanza na disciplina de taekwondo.